A visión do Partido Popular da festa foi menos optimista que ofrecida polo Executivo. Para o voceiro Luís Aragunde, a festa do Albariño vai a deriva e non está ao nivel que acada o sector vitivinícola. A festa do Albariño está en declive, e hai que tomar medidas urgentes e radicales. Hai que cambiar o formato do Albariño. Eles que iban a facer grandes cambios, fixeron algúns cambios, recoñezo que fixeron algúns cambios, algún cambio pudo ser mellor incluso, pero en xeral, a festa do Albariño está en decadencia. Non está ao nivel que está o sector. Un dos principais ataques que lanzou Aragunde ao goberno foi a presenza de botellón durante a celebración, algo que asegura fai que o viño e a súa promoción queden nun segundo plano. Estos que nos criticaban a nós e cando gobernábamos nós, que non se tomaban ninguna medida contra o botellón, que a festa do Albariño cada vez era un botellón máis grande, bueno, pois, 4 albariños despois, porque este é o cuarto albariño que organizan eles, hai máis botellón que nunca. A festa do Albariño está máis desfasada que nunca, está máis desvirtuada que nunca. O viño está quedando cada vez máis en segundo plano. Tampouco gustou a xestión que fixo o Executivo do horario de peche das casetas. Segundo Luís Aragunde, mentre o edil de Cambados pode que se amosara abertamente crítico a esta limitación, facía chegar unha circular dando permisos aos stands para pechar máis aló das 3 da madrugada, a alcaldesa emendaba o seu compañeiro de goberno e fixaba a baixada de persiana nesta hora, acordada previamente co Consello Regulador. Isto é reírse do sector. Si eles non se entenden, si eles non saben gobernar, non teñen por que pagar as consecuencias os profesionais. Isto é unha falta de respeto total. Isto non pode ocurrir en ningunha festa. Non podemos permitir ás cambadesas e os cambadeses que o equipo de goberno non ridiculice a todos os veciños e veciñas de Cambados. O voceiro popular tamén puxo sobre a mesa as tensións entre o goberno de Cambados e o capítulo Serenísimo. Desta volta, Luís Aragunde denunciou o boicot que presuntamente realizaría o cuatripartito o evento organizado no Pazo de Fefiñáns. Tampouco gustou que o equipo de goberno organizara unha recepción oficial á escritora Nélida Piñón, nomeada Dona do Albariño. O capítulo Serenísimo está lle dando renombre, está atraíndo xente da cultura, personas da cultura, personas que engrandecen o nome de Cambados e o nome do Albariño. E poñemos un exemplo. É increíble que critiquen o capítulo Serenísimo, é increíble que a alcaldesa non nos acompañe, non asista ao capítulo Serenísimo e logo insistentemente van xunto aos premiados do capítulo Serenísimo para recibilos no Concello de Cambados e querer premialos eles por segunda vez. Estas tensións co capítulo Serenísimo e a falta de artistas internacionais no cartel de concertos da festa do Albariño son para Aragunde dous dos grandes erros deste equipo de goberno. O Albariño, se lle quitan os concertos nacionales que había antes e se lle quita o capítulo Serenísimo, o Albariño é unha festa máis de viño. É unha festa máis. Si, podremos presumir de que un viño da máis alta calidade, porque o é. Porque a realidade é que o é. Pero un viño da máis alta calidade ten que ter unha festa paralela, ten que ter unha festa paralela, insisto, a esa calidade. O operativo de limpeza foi das poucas cousas sobre as que Aragunde amosou a súa conformidade. De feito, recoñeceu certas melloras nos últimos 2 anos.